Ola, somos Pola Negral Paula Otero e Andrea. e este proxecto chámase Caleidoscopio. E agora vamos ensinarvos o que empregamos para facer este proxecto. un tubo de cartón, algodón para rellenar, unha cartulina, Un lápiz, lentejuelas e cola blanca. E por último, dous CDs, unha cartulina transparente, cinta adhesiva e unhas tesoiras. Ahora as miñas compañeiras, unha delas está recortando os CDs que necesitamos 3 rectángulos e a outra compañeira está recortando 2 círculos na cartulina transparente que ahora veredes para o que o necesitamos. E agora, como vedes, xa temos os 3 rectángulos recortados e con isto imos formar un prisma. E agora estamos formando o prisma do que os hablamos antes. Como vedes, hai que recortar con celo para aquí para que se quite o celo. e agora as miñas compañeiras pegaron un cilindro de cartulina transparente que van meter as lentejuelas dentro do círculo e o vamos a pegar nun extremo do tubo. Agora que xa temos a caixiña coas nosas lentejuelas dentro, a introducimos no tubo, nun lateral. E paso a miña compañeira ao tubo. Agora vamos envolver o prisma en algodón e metelo polo outro lateral do tubo. E agora, para rematar, vamos meter nun e no outro extremo do tubo unha cartulina cun burato. E aquí está o noso Caleidoscopio. E ata aquí o noso proxecto. Vimos a explicar como funciona o noso caleidoscopio. Ao mirar polo burato vemos unha figura reproducida centos de veces polos 3 espellos do prisma, que se reflexan uns aos outros creando unha visión infinita. Ao facelo xirar, os elementos que metemos no seu interior móvense e as imaxes reflexadas tamén, creando un bonito efecto.